O Concello de Muros inclúe varias obras no post 2022. Entre las destaca a mellorada Rúa Miraflores, a reforma do Camiño Real ou a renovación de varias estradas no municipio. O Goberno local de Muros aposta por darlle continuidade a melloradas vías e das infraestructuras hidráulicas. Por iso, no Plan de Obras e Servizos da Deputación do 2022 van incluídas diferentes obras para que os principais accesos estean en boas condicións e para que conte o municipio cun bo saneamento. Levamos unha parte tamén que, bueno, o acondicionamento da entrada do propio concello, vale, que é unha frente de sel, toda esa beira rúa, pois está nun estado bastante peligroso, porque ten moito sufrimento, é un sitio onde hai moito tránsito de vehículos e de persoas, e o que levamos pois, é unha mellora dese espacio e tamén de algunha rúa do casco, e, bueno, as conexións de saneamento que quedaban aí pendentes de facer. Levamos unha obra moi importante que é a mellora da Miraflores a Jallambao, unha zona que está adquirindo, bueno, pois certa importancia porque están facendo, xa se inaugurou unha nova instalación turística ali, están facendo outra, xa existía unha casa de turismo rural e, por suposto, pois a todos os veciños que residen nesa zona. Nela, hai curvas perigosas e pendentes pronunciadas, polo que se renovará o seu pavimento para evitar esvaróns e melloraránse os muros de contención. Tamén se contempla unha actuación no Camiño Real. Bueno, para poder tamén ter ese vial bueno, en bo estado e ter unha línea, digamos, darlle unha continuidade a reforma que estamos facendo agora mesmo no Camiño Real, tamén se fixo, como sabedes, unha obra importante de mellora de infraestructuras hidráulicas en Esteiro, na zona do Porto, en Freixeiros. Se renovou tamén o pavimento e se fixo unha obra de saneamento de conexión ao pozo de bombeo que ali existe, que evitou, bueno, eliminou bastantes vertidos. E o que se fai agora tamén pois, é darlle continuidade a esa obra hasta a estrada principal, facendo tamén unha separación de pluviales, porque ali hai un problema importante de inundacións cando hai chuvias intensas. Tamén se realizarán traballos en Abelleira, Louro e Tal, ademais de renovar a pavimentación en Badernado, unha demanda da veciñanza.